Obrigado por la posibilidade de participar neste webinar e disculpas por non falar ben o portugués. Vamos pasar a presentarnos. Eu son o Brais Méndez, eu é cofundador da Docuten e, bueno, nos empezamos a traballar no mercado portugués e tamén hoxe queríamos partillar con vos as experiencias cos clientes que temos. E logo tamén me acompañará, iremos falando os dois, o Damián Marcos. Damián Marcos leva moitos clientes como country manager na Portugal e tamén poderá compartir un pouco as experiencias que temos. Nós, ao final, temos 400 clientes ahora mismo como empresa e temos moitos deles tamén en Portugal. Traballamos con empresas pequenas, medianas, grandes que usan a nosa plataforma principalmente para a digitalización administrativa. Temos referencias a Portugal, como pode ser o propio Delta Café, Steinmark e Oxy Capital, e ao final todas elas nos asidan para asignar documentación, sea con fornecedores, con traballadores ou calquera tipo de documentación. Ao final, nos tempos nos que estamos, vemos que isto é unha necesidade, xa non é unha opción poder non digitalizarse. Co cal iremos ahora poñendo casos concretos de como isto lo estamos a facer. Por un lado, o que lle ocorre ás empresas que están traballando en papel para xestionar a documentación é que, por exemplo, cando se asina en papel, moitas veces pode estar en dúbida a autenticidade do documento. Non temos sempre a certeza de quen asina ese documento. E, ademais, cando facemos unha asinatura en papel, nunca temos sempre a certeza completa do documento original, de que non foi modificado. Obviamente, o xestionar o papel, hai uns custos asociados ao papel, a impresora, aos envíos postais, que feito de forma electrónica, pois obviamente son moito menores. A propia xestión de recoller o papel, enviálo polo postal, recibilo e demais, pois implica uns costes propios de xestionar o papel. Habitualmente, o custo de facelo en electrónico respecto a papel soe ser en torno a un 10 ou 20%. Obviamente, se nós temos que xestionar o papel, é moito máis lento. A veces enviar e recuperar un documento asinado pode ser cuestión de días ou de semanas. Obviamente, cando hai distintos escritorios nunha empresa, distintas cidades ou países, pode ser moito máis. Vemos que a necesidade da innovación de ir rápido nas empresas, co cal é necesario moitas veces quitar o papel. É dicir, co papel, esa eficiencia, ter todo indexado, saber o que está pasando, nos produce que sea moito menos eficiente. E todo isto, ao final, quere redundar nun aumento de produtividade e de eficiencia empresarial. Que permite a propia digitalización administrativa? Eliminando papel, se pode ter unha xestión dun documento asinado en cuestión de minutos ou horas, logo veremos como se asina que é algo inmediato. Obviamente, se mellora a eficiencia, estamos falando dunha poupanza de custos en torno a un 20%. Obviamente, hai moitos tempos innecesarios de xestión que neste caso eliminamos. Obviamente, tamén a trazabilidade, quen asinou, quen recebeu o documento, onde está, nese caso, cambia moito. Porque, obviamente, ao facelo electrónicamente, temos a trazabilidade, claramente saber do que está pasando. E, obviamente, moitas veces, cando hai logo que buscar o papel e facer o arquivo, temos aí claramente un tempo que de forma inmediata no electrónico podemos saber e no papel é algo moito lento. Damián, se podes falar tamén desta parte ahora ti de certificación, por favor. Non te escoitamos, Damián, pode ser? Peço desculpas. Bon día a todos. Nada, nos, como tamén estaba a dicir o Brais, no tema da protección de datos é a nosa máxima, é dicir, nos na Docuten estamos a xestionar, como dicía ben, nos aproximadamente 400
clientes que temos a nivel da Península Ibérica, incluindo o tema de Portugal, alrededor de máis de 1,5 millón de documentos anualmente, e isto está rexido por unha estreta política de privacidade. Vale? Nos, con o tema da GRPD, temos todo o día para que calquera dese tipo de documentación sexa custodiada e guardada baixo ese regulamento 2016-639 do Parlamento Europeo, para que podades ter todas as garantías máximas de que toda a vosa documentación está custodiada e baixo unha protección de datos óptima. Vale, non sei se podes... Vale. Por suposto, Docuten é completamente seguro. Docuten está aloxado na nube de Microsoft Azure. Vale, todos os servidores, como ben sabedes, na parte de Microsoft están apoiados polas certificacións internacionais máis exixentes, vale, incluído o Sistema Nacional de Seguranza, polo que os dados sempre están completamente seguros, redundantes e disponíveis para todos vos. Os servicios de Azure, de Microsoft Azure, nos que está encuadrado Docuten, evidentemente están en servidores encuadrados dentro do territorio europeo, para que podan cumplir con este regulamento do que falamos na diapositiva anterior. E toda a información que se recupera, se garda e se custodia dentro do Docuten está baixo o certificado de seguranza ISO 27001. Vale, donde nos con isto pues, podemos asegurar que toda esa información está ben protegida e que no caso de algún tipo de intento de ataque sempre temos a opción de recuperar calquera tipo de esos documentos. Estamos completamente protegidos. Vale, e por último, evidentemente, o máis importante dentro de calquera empresa, de calquera compañía de asignatura digital, é ser prestador cualificado de servicios de confianza. Vale? Isto é fundamental para poder cumplir co regulamento EIDAS, que dentro do ano 2014 regula todo o tema da identificación electrónica e asignatura digital dentro do territorio europeu. Ok? Docuten figura nesta lista de confianza. Despois, cando teñades acceso a podades revisar, podedes ver aí que nesa pequena imaxe que hai á dereita na que estamos nesa lista, vale? E isto é a maior garantía que podemos ofrecervos na hora de que cando asinedes calquer tipo de documento, tal como veredes despois en algúns exemplos, calquera das asignaturas que se fai coa Docuten é completamente válida e legal no territorio europeo e, por tanto, no Portugal. Este é a Trusted Lead, que é como un homologazado das solucións de asignatura. E antes de pasar a certo detalle legal, como a veces esta pode sonar moito complicado, moito abstracto, vamos poñer un par de vídeos para ver como se fai unha asignatura, porque isto pode sonar ao mellor complexo, pero algo moito simple. Entón, co vosso permiso, vou abrir un enlace de YouTube e iremos comentando como se fai unha propia asignatura. Entonces, bueno, este é un vídeo que temos na YouTube. En este caso, o que imos facer é o tipo de asignatura que chamamos biométrica, vale? Entonces, neste caso, eu recebo un enlace, un link para asinar un documento, por exemplo, por correo electrónico. Entonces, neste caso, podo abrir no propio telemóvel e pincho no enlace para facer a asignatura. Recibo un correo e pincho no enlace. Aquí estou vendo un exemplo dun contrato que fose asinar. Podría ser calquera documento. Se eu vexo que o documento está correcto, debería pinchar en asinar e facer a propia asignatura. Aquí o vídeo está en inglés, pero obviamente a plataforma tamén está disponible en portugués. Se vexo o correcto documento, fago o trazo e asino. Este é o único que necesitamos para facer unha asignatura. Logo vemos por que isto vale legalmente, en que nivel de asignatura se ampara. Logo nós vemos o trazo do documento e sabemos quen asinou. É dicir, isto é válido legalmente e se eu como fornecedor un traballador envía este documento a asinar, abre no novo e le asina. Simplemente algo, cuestión de segundos nun minuto, podría ser asinado. Logo vamos a poñer outro exemplo, esta é a asignatura biométrica e vamos poñer unha asignatura One Time Password, que é pois asinar, neste caso, e se recebe un SMS para facer a asignatura. É un pouco mellor o mesmo que cando se traballa cun banco para asinar unha transferencia bancaria. Neste caso, pues facémolo desde un computador, non desde o telemóvel, eu recibo un enlace, pincho no enlace para asinar
E a diferencia vai ser que en lugar do trazo biométrico o que me identifica é o SMS. Bueno, esta é a primeira vez que hai que aceptar o GDPR, o tema legal. Aquí o que se vai asinar é pues este exemplo, eu podría rechazarlo, indicar o motivo se non está correcto ou asinar. Neste caso pinchamos en asinar, no Temoli recibía un código, como podría ser este que vemos aquí, indico o código de sinatura e xa estaría a sinatura. Simplemente era un pouco ver a idea que facer unha sinatura é moi sinxelo. A veces asocia a sinatura a usar a complexidade dos certificados como Cartao, que tamén é posible usalo, moitas veces hai que conectar o ordenador e demais, pero este é moito máis simple. E logo, o código igual que o recibo no SMS, tamén o podo recibir no correo, segundo se configure. Bueno, neste caso, fixemos dúas sinaturas. Cada documento pode ter unha, dúas, tres asinaturas que sexan. A DocuTine mete un código como un hash, que é a proba que nos guardamos, para logo ver, que veremos, como as evidencias o relatorio do que se asinou. Vale. Neste caso, o objetivo era facer unha demo e ahora seguimos falando para decir que isto é moi sinxelo de usar. Logo temos tamén como sinatura, por exemplo, a posibilidade de usar o Cartao Cidade en Portugal ou o Casave Móvil de Portugal. O Cartao sería necesario conectalo a un lector. Todo o que vimos, por que legal? Por que legal dentro de Europa e fora de Europa? Porque neste caso, como ben decía Damián antes, hai un regulamento chamado EIDAS que regula que hai que, como que é válido legalmente, é dicir, que teñen que ter as solucións para poder usalas. Antes facía referencia Damián a TrustedLead, que é onde estamos as empresas homologadas para facer eso, e isto regula todo, regula como se emite un certificado electrónico que é necesario, como se debe facer unha asignatura, se eu fago un envío certificado que hai que facer. Entonces, dentro do marco EIDAS é onde nos movemos. Obviamente, un documento asignado de Gueiras, fora de Europa, tamén sería válido. Bueno, pues aquí explícitamente se citan todos os países nos que aplica EIDAS, pues un documento asignado na Portugal con certificado como Cartao, ao longo de Europa e fora, sería válido. Que recollo EIDAS falando dos tipos de asignatura digital? Bueno, pues principalmente hai tres tipos de asignatura digital. Asignaturas simples, asignatura avanzada e asignatura cualificada. Asignaturas simples é como cando se fai un check nunha web para aceptar certas comisións ou temas de GDPR. Nos no DocuTine só recomendamos usala para unha previa validación antes de asinar un documento. Recomendamos que a asignatura se faga unha asignatura avanzada ou cualificada. Os exemplos de antes do trazo biométrico ou do código é un exemplo de asignatura biométrica, asignatura con one-time password, están dentro, clasificadas da parte de asignatura avanzada da acordo á legalidade. Que acreditamos aí? Acreditamos a identidade de quen asina mediante o código, mediante o trazo biométrico. Unha vez asinado, DocuTine certifica o documento, co cal garantiza que ese documento, desde que foi asinado, non foi modificado, é inalterable. Se alguén modificar o PDF, a asignatura se invalidaría. Dentro da avanzada temos 4 tipos de asignatura. One-time password, a biométrica. Antes nós abríamos un correo e asinábamos, pero tamén existe a posibilidade de ter unha app instalada para asinar. Non é obligatorio instalar a app, só que en algúns casos eu co meu telemóvel abro un documento e eu ensino para asinar e ten sentido. En outros casos ten sentido que a xente reciba un correo e asine, por exemplo. Logo, tamén existe a posibilidade de, se eu teño un certificado en software, que o suba a DocuTine para asinar. E esa asignatura pode ser manual, é dicir, poñendo password cada vez que teño que asinar, ou pode ser automática. Automática ten sentido cando, ao mellor, en documentos laborais, é preciso asinar moitos documentos automáticamente pola empresa e logo o trabajador que asine cada documento. Bueno, nos damos 4 tecnoloxías de asignatura avanzada e cada unha ten máis sentido usala en cada caso de uso. Logo, máis adiante, Damián, falando de clientes, poñerá casos concretos.
E logo está o máximo nivel legal, que é a asignatura cualificada, que pode ser, como o exemplo do cartao, a chave móvil que decíamos antes, ou nos do QTEN tamén somos autoridade de certificación, Certification Authority, e podemos emitir certificados ás empresas e ás persoas. E además temos unha homologación específica para poder emitir os certificados de forma remota, mediante KYC, ¿no? Unha tecnoloxía que identifica a persona, ten que poñer o cartao pasaporte, se os datos cadan, emite un certificado. É dicir, podemos remotamente emitir un certificado, además de presencial. Unha empresa con varios escritorios ou xente non no mesmo escritorio, a posibilidade de facelo é moito máis eficiente que ter que ir presencialmente a cada cidade, a cada país a emitir o certificado. Entonces, nós temos os 3 tipos de asignaturas. Segundo caso, recomendamos usar avanzado, recomendamos usar a cualificada. E é un pouco este o resumen. Calquer documento é válido legalmente. Ocurre que no nivel avanzado, que hai un repudio, quen asinou a plataforma ten que demostrar as evidencias que gardou. No caso da cualificada, como antes houve un onboarding o dar o cartao a chave móvil, xa non é preciso facer ese trámite no suizo. Nos debemos dicir que empezamos como empresa a traballar no 2009, ahora mismo cada mes asínanse e gestionase 1 millón de documentos e nunca tuvemos ningún repudio. Relatorio. Cando se asina un documento con sinatura avanzada, a do medio, que antes indicaba, do que ten fai un pouco, non é un notario, pero conceptualmente de notario. É dicir, nos o estar na traspetido EIDAS, nos podemos dar fe do que ocurre. E damos fe de que se enviou o correo, se abriu o documento, se asinou, os datos de cando foi co timestamp, ca IP, desde o navegador. En caso de repudio, isto é un SWIFT, é unha información importante porque non somos alleos ao cliente, o fornecedor, o traballador, e podemos dar fe do que ocurriu, ¿no? É o que chamamos o relatorio, e damos un pouco a velocidade en caso de litixio do que ocorreu. Bueno, eu dou paso ao meu compañero Damián, que parece para contar un pouco, concretando como os clientes usan e para que a do QTEN. Moi ben, moito obrigado, Brais. Pois, bueno, tamén indicarvos a todos os asistentes que se tedes algunha cuestión queredes ir formulando no chat, estamos atentos para poder contestar en calquera momento. Ou senón, ou deixaremos un turno ao final da reunión, do webinar, para que podades facer as cuestións que precisedes. Bon, bueno, poñendo un pouco na práctica todo o que nos contou o Brais previamente, poñendo un exemplo, digamos, moi práctico, vamos falar do caso da Delta Cafés. Vale? Delta Cafés, creo que todos que estáis aquí coñeceredes que forma parte do Grupo Naveiro e confían na DocuTen, pois, en 2 casos de usos moi concretos, están ampliando para máis, pero un deles é, por exemplo, a nivel interno. Dentro da propia compañía, cando o seu departamento de IT precisaba de entregar algún computador ou algún tipo de equipamento informático aos seus colaboradores, o que tiñan era, pois, non tiñan un control de como estaban a facer iso, porque se asinaba todo en papel, despois o papel non aparecía, despois había que buscar, pois, por exemplo, para unha garantía dun computador, para poder ir a reclamar, tiñan que buscar onde estaba ese computador, a quen fora entregado, e todo isto, o noso que fixemos foi axudarlles mediante o que a entrega, cando se entrega un equipamento electrónico a unha persoa, o técnico que entrega ese computador leva a app da DocuTen instalada na súa tablet, no seu iPad, e a persoa que recibe ese documento, ese computador, ese equipamento informático, asina directamente unha notificación de entrega. Vale? Entonces, con isto, pues, que se fai? O proceso é moito máis simple, toda esa documentación sempre prescinde do papel, vale? E toda esa documentación sempre está disponível é rastreable en tempo real na plataforma da DocuTen. Vale? Unha persoa, dixemos, bueno, pues quero saber a quen entreguei este computador que me parece aquí como hai unha incidencia. Vale, pues entonces esa persoa simplemente ten que entrar en DocuTen, buscar por ese número de serie e atopará enseguida esa documentación asinada. Vale? Isto, como decía o Brais, o pode facer con esta app directamente nese iPad ou nesa tablet, ou ben, se está noutro escritorio e ten que enviar isto por o que é o
o computador por mensaxería e solicitar a asinatura desa entrega, pode facelo mediante un código OTP ou pode tamén enviar unha asinatura biométrica para que a persoa asigne pois está en outra localización. Vale? E o segundo caso que resolvemos para o Grupo Naveiro, por favor, Brais, se pasas a seguinte slide. O segundo caso é, digamos, con clientes, vale? Para asinatura de contratos de empréstimo. O caso era que cando o Grupo Naveiro, por exemplo, entregaba algún tipo de máquina, máquinas de café ou algún tipo de, non sei, cadeiras ou ou tabelas ou outro tipo de equipamento para algún bar ou algún restaurante, bueno, pois non había un control de, digamos, rápido e real desa entrega, non? Podíamos entregar unha máquina, alguén asinaba un papel e despois ese papel se perdía, non? Entonces, con isto, pois o que facían era que houvese sempre problemas, despois onde estaba o contrato de fornecemento, cando fora instalada esa máquina, todo ese tipo de coisas que estaban guardadas en papel e que era moi fácil de perder. En palabras de, como vedes aí, de Fernando González, que é o Global IT Manager do Grupo Naveiro, en palabras súas nos dicen, nos lle quitamos unha gran pedra do zapato con isto, vale? Por qué? Pois porque agora o comercial simplemente o técnico que entrega esa máquina leva o contrato no seu telemóvil ou na súa tablet ou no seu iPad e a persoa que recebe esa máquina asina e a partir dese momento eles xa o teñen integrado dentro do seu ERP e poden empezar coa súa facturación sobre ese bueno, ou a execución dese contrato que acaban de firmar. E tamén é bon para o cliente. Por qué? Pois porque o cliente tamén sempre ten acceso a través da propia Docuten a esa documentación. Vale, todo o que eles firmen neste caso, co Grupo Naveiro, coa Delta Cafés en concreto, sempre teñen disponible toda a documentación que firmarán a través de un simple enlace que teñen no seu correo electrónico. Vale, isto o que reduce, por suposto, é xa en custos de papel, pero sobre todo en deslocamentos e almacenamento desa documentación e sobre todo na procura. Cando teñen que ir a procurar algún tipo de documentación, teñen aí disponible rapidamente. Vale. Na seguinte slide vemos aquí o caso da GNG, que o sonar que nas súas loias tamén tiñen un problema, pero neste caso de documentación laboral. Vale? O caso era de que cando teñen que ser xestionadas, por exemplo, a contratación dunha persoa, pois, como a dispersión xeográfica das propias loias, era difícil na hora de que eu envío para loias, supoñamos que están en Oporto e teñen unha loia en Lisboa, e necesitan ou precisan enviar unha documentación para unha persoa que se vai a incorporar a traballar. Bueno, pois neste caso o que nos fixemos foi utilizar asignaturas One Time Password para unha persoa enviar ese contrato de traballo para ese colaborador para que asine antes de incorporarse a traballar e tamén temos a outra función de que cando esa persoa ven á loxa o primeiro día, tamén lle dan a posibilidade de asinar o seu contrato nun tablet ou nun iPad, como decía antes o Brais, de maneira biométrica, vale? E neste caso a solución para eles, aparte desas dúas asignaturas avanzadas que decían con One Time Password ou ben con asignatura biométrica, é que se establece unha asignatura automática por parte da compañía. Unha vez que o colaborador asinou, se pon unha asignatura con un selo de empresa, que nos emitimos tamén para a GNG, como ben dicía antes o Brais, somos entidade certificada para emisión de certificados digitais, e o documento queda fechado coa asignatura do colaborador por un lado e a asignatura da compañía por outro. Isto en que redunda? Pois que a reducción a poupanza de custos é enorme. Xa o que decía antes, xa só na xestión da propia contratación, como tamén despois se o propio traballador ou colaborador quere acceder a toda a súa documentación, non ten máis que acceder a través dun link recibido polo correo electrónico e poder ver todo a súa documentación asinada. Bon, tamén dentro desto, é dicir, no que é na propia plataforma de Docuten, podemos enviar un ou varios documentos anexados para que, por exemplo, se no caso dun colaborador temos que entregar o contrato de traballo, temos que entrar a entrega do vestuario, o tema da prevención de riscos laborais ou calquer outro tipo de documentación, podémoslo facer todo de unha soa vez, vale? E tamén temos a opción de facelo en envíos en masa. Envíos en masa, se, por exemplo, unha compañía, supoñamos que teña 1000 traballadores ou 2000 traballadores, pode enviar de maneira masiva a todos eles un documento para que se asine, vale? Un ou varios documentos para que se asinen. E o que vai o sistema facelo de maneira automática, enviando a cada un dos colaboradores, pois según o seu número de cartón de cidadão,
unha documentación para que esa persoa poda preencher e asinar no mesmo momento. E tamén dispoñemos de modelos PDF, vale? Que son modelos que nos permiten, son documentos PDF que nos permiten recoller informacións pois necesarias antes da asinatura. Isto pode aplicar a calquer tipo de documentación, vale? Pode ser un contrato de traballo no que o colaborador tiña que meter algún dado, un contrato que poda ser, imaginad, temos algún outro cliente como a Sisa en Portugal, no que o cliente ten que preencher unha serie de dados previa á asinatura de contrato de aseguranza, todo este tipo de cousas nós temos las resoltas con estes modelos de PDF con esa posibilidade de preencher dados. Los templates, ¿no? Que tamén estamos. Bom, Vale. Sí, sí. Bueno. Digo, bom, decía, ¿alguna pregunta sobre esto que vimos? Bueno, creo que no chat por ahora non hai preguntas, ¿no? vale, perfecto. Bueno, pues entón, como decía antes o Brais, na Docuten somos, somos entidade certificada para emisión de certificados cualificados, pero ben, supoño que a maior parte dos que estamos aquí sabemos non son o que é un certificado, non? Para asinatura de contratos ou a identificación para acceder a calquera ente público para poder deixar documentación aí, vale? Pero un pouco por facervos un resumen, un certificado cualificado non deixa de ser un documento electrónico que liga unha persoa singular ou colectiva a unha chave pública ou privada para confirmar a súa identidade, vale? Isto como o cartón de cidadão para cada unha das persoas que están en Portugal, que é único, non para eles. Entón, isto, cando se emite, debe estar emitido por unha autoridade de certificación cualificada, vale? A través dun dispositivo de recreación de asignatura cualificado, vale? E en nome do signatario é asociado sempre o seu NIF. Vale, e para que a acreditación da identidade sea un certificado digital para poder emitir e sexa válido, sempre é obrigatorio requerer a documentación, vale? E o credenciamento persoal da persoa que quere ter este certificado. Pode ser presencial ou a través de identificación por vídeo. Neste caso que decía Brais, nós estamos certificados para poder facer esta identificación por vídeo para que sea máis fácil que unha persoa que se encontra en outro escritorio, en outra cidade, poda ter este certificado cualificado para facer a asignatura cualificada. Pode ser tamén feito por os nosos clientes. Imaginado no caso, por exemplo, que decíamos antes da Delta Cafés, unha persoa que traballe dentro da Delta Cafés que nos autoricemos pode dar de alta tamén estes certificados co seu persoal propio, vale? No caso de que queiran facelo tornándose autoridade de registro. E unha autoridade de registro requere o registro, a formación e a auditoría por parte da Docuten. É dicir, sempre están baixo a nosa supervisión, porque ao final quen se encarga desto, quen é a entidade certificada, como decía ao inicio, somos nós en Docuten. Se pasas a internet, por favor. Vale, pois aquí vedes, este é un exemplo, vale, moi básico de que cando alguén envían un documento a asinar, como decía, vistes antes o exemplo que poñía o Brais coa asinatura avanzada, no caso da cualificada, como decía el ben, é o máximo nivel de asinatura en Europa. Entonces, para isto se requiren hai certos requerimentos, vale? Non é solamente meter un código SMS despois após de recibir un email ou un SMS que tamén se pode recibir aí co link despois de ver o documento, ou facer unha asignatura biométrica nun dispositivo compatible, senón que aquí hai certas cousas. Hai que escoller o certificado cualificado que temos instalado na nube de Docuten ou en outro sistema, outro HSM, e despois, após deso, temos que meter un contrasinal, un password, vale? E despois tamén temos que meter un número PIN. E unha vez feito isto, o sistema nos enviaría un código OTP para que desta maneira teremos 3 probas de que esa é a persoa que debe asinar, vale? Entón, isto son os requerimentos que se precisan para que unha asignatura poda ser cualificada. Se pasas ao seguinte slide, vale. E aquí, bueno, está un pouco a presentación do que vos decía ao principio. Nos podemos emitir certificados electrónicos cualificados de asignatura electrónica, certificados electrónicos cualificados de selo electrónico e tamén carimbos electrónicos cualificados, vale? Por qué? Porque nós, como decíamos ao principio de toda esta presentación, somos prestadores de servicios fiduciarios cualificado. E isto nos permite a opción de, entre elas, de emitir certificados cualificados coa identificación por vídeo, vale? Isto, como decía antes o Brais, é moi fácil, moito fácil de
eu envío un código, o sea, un link, a persoa abre no seu telemóvel, fai unha foto do seu cartón de cidadão e despois se fai un selfie, vale? Un pequeno vídeo, pois para comprobar que esa persoa está viva, vale? E que se corresponde a súa biometría da súa face co documento que nos está subindo aí. Sí, neste caso a diferencia entre o certificado do punto 1 e do 2 é que o de selo electrónico está orientado a asignaturas automáticas por parte da empresa e do punto 1 está orientado a asignaturas manuais dunha persoa, non? Unha persoa. Vale, como último, as vantaxes da asignatura cualificada, pois isto é identificar inequívocamente as partes. Isto vai directamente bueno, relacionado ca quinta directiva de branqueamento de capitais e financiamento do terrorismo do ano 2010. Aumento da forza probatoria dun documento privado, vale? Para a lei de, por exemplo, para a lei de procesos civil. Garantir as relacións de negocios e operacións non presenciais, vale? Que é tamén para a directiva contra o tema do financiamento do terrorismo. E para o Instituto de Contabilidade e Auditoría de Contas, isto se utiliza a asignatura cualificada para asignar as contas das compañías, das empresas, vale? Despois, ten tamén reconocemento transfronteirizo, vale? Pois, por exemplo, cando hai compañías da Portugal que teñen que asignar con outros países, poden utilizar o tipo de asignatura cualificada para que eses contratos teñan plena validez, vale? Por que? Pois porque implica un recoñecemento mutuo dos Estados membros, vale? E despois o que fai é que inversa, o sea, dá a volta ao onus da proba, vale? Non é necesario probar que por quen foi asignado, porque xa se presupón que a persoa que asina con a asignatura cualificada é ela. É a outra parte a que teria que probar que esa asignatura non é válida, vale? E nos casos de uso nos que máis estamos incidindo, nos que máis mellor se adaptan digamos, esta digitalización da asignatura dos documentos, pois como vedes hai seguros, financiamentos, relatorios de auditoría, presentación de contas anuais, documentacións de consellos de administración, documentación entre partes con necesidades de recoñecemento transfronteirizo, documentación comercial, eso é tamén documentación laboral, vale? Este é un pouco o resumo. Non sei se tedes algunha cuestión. Sí, sería bon agora tamén, ¿no? Pensando nos vosos casos, nas vosas empresas, se nos plantexades alguna pregunta concreta neste sentido.